profesionais en un taller que cada un e calqueira de vos pode facer. Prestade atención. Eu este non coñezo. Eu sei cantar. Ben, nós somos profesionais da percusión e do movimento. Ben, Eu fui a vez ortigueira, saí a tocar. É difícil, sabe? Eu toco a cosa, eu controlo todo, sabe? ben, o primeiro instrumento que vedes aí é un instrumento de percusión. É moi redondinho. E por este lado é tamén redondinho. Tócase só por un lado, por este todo vai ben, mas polo outro non lle dedes porque non soa. Este é un instrumento típico da percusión. Venimos a hacer unha pequena demostración, xa que ti sabes tocar. Este é un ritmo de o seguinte instrumento, por favor. Este é un ritmo que todos podedes tocar, non sei se algún xa o coñece. Ben, o seguinte instrumento tamén é redondinho, tamén é moi redondinho, e tócase tamén cunha baqueta, que ninguén confunda a baqueta con unha cousa que non sei que ver. Ti sabes tocar este? Si, imos a facer unha pequena demostración. Este ritmo seguro que aprendiche en Ortigueira, non? Ben, Ortigueira, Ortigueira, ben, a continuación ven este outro instrumento que xa non é redondinho, é rectangulinho. Ben, imos facer unha pequena demostración. Xa se ve que en Ortigueira os ritmos non progresan, non? Non xa tocando o mesmo. Ben, que saibades que se estades preocupados, podedes acudir a preocupar que unha escola onde ti, por exemplo, podes aprender algo máis que o atún con pan. con iso. E ti sabes tocarlo? Sí, bueno, fai un ritmo a ver se que progresas un pouco. Somos profesionais, non se nota o que? Recordade, nos amamos a percusión e o movimento.